Ourense recordaba esta mañana a Miguel Ángel Blanco. Esto significa recordar, feitos que non deberon de ocurrir nunca. Feitos neste caso como a morte de Miguel Ángel Blanco, pero tamén a decentos de persoas asasinadas por o grupo terrorista ETA. Feitos que ninguén entendeu nin entenderás a máis. Por eso esa chamada a volver a evitar aquí ou en outros países que se den acontecementos daquela magnitude. Aquel chantase emocional, en primeiro lugar, a unha familia que sufriu, a unha familia de Ourense que sufriu o que moi poucas familias levan padecido, pero tamén a un chantase emocional a todo un país. Ademais, en nome de moi pouquiños. Miguel Ángel Blanco ejemplifica o sirve un pouco como referente de todas as víctimas del terrorismo e por eso nosotros hoy participábamos deste acto. Representantes políticos e de diferentes ámbitos de la vida ourensana rendían así homenaje a las víctimas del terrorismo. Dende a delegación da Xunta tamén queremos unirnos ou representar na figura de Miguel Ángel Blanco, por suposto, ese recordo a todas e cada unha das vítimas, non só asasinadas, senón vítimas de secuestro ou vítimas de calquer chantaxe por parte da banda terrorista. Se é verdade que 20 anos despois todos temos dun xeito especial na nosa retina ese chantaxe que sufrimos, esa unión que ainda está no noso recordo de miles e miles de personas unidos pola man e chorando a morte de Miguel Ángel.